Corren os tempos da restauración no Estado español. Na Galiza existe un movimento cultural e ideolóxico prena... nacionalista que desembocará no regionalismo político. Los precursores de Murguía e Queixumes dos Pinos de Eduardo Pondal ven a luz o ano do nacimento de Castelao. En 1888, Curros Enríquez edita O Divino Sainete. En 1889, Alfredo Brañas publica El Regionalismo e Murguía, El Regionalismo Gallego. Nos xogos florais de Tui de 1891, usarase por primeira vez o galego nun acto público. En 1893, os regionalistas lanzarán o manifesto do seu Comité Central e a Asociación Regionalista Liga Gallega fundarase en 1899. Castelao nace en 1886, cando seu pai emigra a América. Tamén el, con 9 anos de idade, en compañía da súa nai, tomará o camiño da emigración. Buenos Aires é o seu porto de chegada, a Pampa, a distante morada durante 5 anos da súa vida. Pode decirse que Galiza é un país precapitalista, poboado por traballadores que viven dun mísero xornal que eles mesmos sacan da terra ou do mar, sen industrias dabondo para absorber o excedente de poboación labrega e mariñeira. Cun paro forzoso e cun déficit pecuniario constante que se resolve pacíficamente por medio da emigración. Desde o ano 1896, co estourido da guerra cos Estados Unidos de América por Cuba e Filipinas, excitarase o españolismo colonialista na opinión pública da metrópole, que tamén se contaxia ao neno Castelao. Para representar mellor a forteza dos nosos navíos, sempre lles poñía dúas chemineas de máis, todas botando fume. Un fume mouro terriblemente tráxico. E logo, debaixo de cada barco, campaban letreiros fachendosos ditados pola fogaxe patrioteira. Hai do que se poña diante! Non hai quen poida! Para todos vós, abonda un de nós! Con 14 anos ás costas, o mociño Castelao volta a Galiza coa familia en 1900. Pode estudar o bacharelato cos cartos conseguidos na emigración. O título opterá o ensullo de 1903, despois de ter suspendido por 2 veces, irónica e paradoxalmente, a materia de preceptiva literaria. En setembro deste mesmo ano 1903, matricúlase en Medicina, carreira que rematará en 1909, após desempeñar o papel de practicante no Hospital Provincial. Ao mesmo tempo, como bohemio, guitarreaba na tuna universitaria e comeza a expor a súa obra gráfica. Durante o período de formación universitaria de Castelao, teñen lugar importantes fitos culturais. Fúndase a Real Academia Galega en 1906 e aparece o xornal A Nosa Terra en 1907. En 1908 morre na emigración Curros Enríquez. A organización dos labregos é xa unha realidade viva. A clase traballadora cuantitativamente máis importante do país faise notar. A primeira Asemblea Agraria de Monforte ten lugar en 1908 e posteriormente xorden numerosas organizacións agrarias dispostas a loitar contra o caciquismo e os foros. A represión gobernativa por medio da Garda Civil chega ao asasinato de 7 labregos en Oseira. O mozo Castelao aínda segue a ser un rapaz españolista. Algo inconsciente, tuno e bohemio, capaz tamén de alternar co pobo ao que pertence. Cando eu andaba no estudo era un mozo das romerías, bailador e divertido. Non había festa na vila nin nos arredores onde non aparecese danzando como un trompo esgarabilleiro. Ai, aqueles valses, aquelas mazurcas, aquelas polcas e aquelas sabaneras. Castelao reintégrase en Rianxo, a vila natal, para exercer a medicina e participar nas loitas políticas
tácticas locais, usando da caricatura como arma de combate e do xornal como instrumento de denuncia. En compañía de Dieste e de Rei Baltar, terá el barbero municipal como canle de ataque contra o cacique Viturro, desde unha posición localista, xusticieira, pero conservadora. A idade de 26 anos, casa na estrada con Virxinia Pereira. O cura poeta, Antonio Rei Soto, encárgase da celebración relixiosa do matrimonio. Neste momento, é cando Castelao se adire ao que era o movimento social máis enxebre, pero presuntamente apolítico, representado por Acción Gallega. As asembleas agrarias impulsan o movimento cooperativo solidario. Galiza é un ermo onde calquera pode entrar a saco para roubar política e artísticamente. O corrupto sistema da restauración vaise desacreditando e aparecen fortes contradiccións entre a oligarquía. As protestas contra a opresión multiplícanse. O poeta Cabanillas canta a organización agraria acaudillada por Basilio Álvarez. Antes de ser escravo, irmáns, irmáns gallegos, que corra sangue a regos, dende a montaña ao val. O único fillo do matrimonio nace en 1913 e había morrer en 1928, con só 15 anos. Unha cegueira repentina e a pouca afeizón á profesión médica levan a Castelao a ingresar na burocracia do Estado, despois de aprobar a praza de auxiliar de estadística para Pontevedra en 1915. Compartirá este traballo co de profesor auxiliar de Debuxo no Instituto da mesma cidade desde 1917. A defensa da nosa lingua como parte do país acada cuotas de consciencia significativas. Fúndanse as Irmandades da Fala na Coruña en 1915. Antón Vilar Ponte escreve no 1916 nuestra afirmación regional. A nosa terra será o voceiro das Irmandades. Cando eu me consideraba o derradeiro supervivinte dun pobo suicida, chegou a min a voz alentadora dun escritor. Era Antón Vilar Ponte. A súa chamada tivo a virtude de xuntar a uns poucos galegos que non nos coñecíamos, pero que dende entón ficamos unidos por vencellos que somente esa morte vai rompendo. Unha vez que Castelao afonda na realidade do país, intégrase decididamente no nacionalismo. Colabora co xornal A Nosa Terra e participa en 1918 na Asemblea Nacionalista de Lugo. Comeza a usar o galego de forma cada vez máis coherente e constante. En 1920, ocúpase da dirección artística da revista Nós. Desta época son moitos os debuxos, as caricaturas e as portadas de libros realizados por Castelao. En 1921 viaxa por França, Bélxica e Alemaña cunha bolsa de estudos da Deputación de Pontevedra. Asistimos xa á etapa de plenitude do artista nacional que evidencia a súa integración firme e decisiva. O álbum Nós exponse en 1920 na Coruña e en 1921 en Vila García. Nel denuncia fundamentalmente a opresión dos labregos. Pinta murais en Pontevedra. En 1922 inicia a serie Cousas da vida, Un ollo de vidro e Os retratos de cegos. Tamén no ano 1922 colabora no diario Galicia, editado en Vigo, xornal que comeza a usar, aínda que esporádicamente, o galego. De 1926 son 50 homes por 10 reás. E Cousas. Ambas obras constitúen unha boa mostra da capacidade creadora do seu autor, a partir do descubrimento dos trazos identificadores da nación. En 1923, a dictadura de Primo de Rivera conseguirá debilitar o movimento agrario pola redención progresiva dos foros e pola manipulación doada dun movimento pretendidamente apolítico. Imponse a censura e desaparece o xornal Galicia en 1926. Castelao viaxa pola Bretaña á procura das cruces de pedra e para curar a recente cicatriz da morte do seu fillo.
caída a ditadura de Primo de Rivera, albíscanse as necesidades dun inminente cambio democrático e republicano. Fúndase o Grupo Autonomista de Vigo en 1930, ano no que Vicente Risco publica un libro de contido pragmáticamente orientador, El problema político de Galicia. Celebradas o 12 de abril de 1931, eleizóns municipais, é proclamada a República o día 14. Desde agora, o nacionalismo culturalista vese urxido pola acción política. Nas eleizóns, as cortes constituintes serán eleitos dentro de candidaturas republicanas os deputados galeguistas Antón Vilar Ponte, Otero Pedraio e Castelao. Eu non son máis que un artista que puxo toda a súa arte ao servizo dunha fermosa causa, a despertar a alma de Galiza. O noso idioma galego debe merecer toda a vosa simpatía porque é a lingua do traballador, do obreiro, do artesán, do labrego, do mariñeiro. Foi a lingua dos vasalos e dos magnates, e só desprezada por eses señoritos cursis e desocupados das capitais de provincia. O seu labor como escritor conducirá á Real Academia a nomear a Castelao como numerario no ano 1933. Precisamente ese mesmo ano, despois do triunfo das dereitas, cesará como deputado por disolución das Cortes. O triunfo da Ceda provoca represión e contestación social. As represalias non se fan agardar e, como castigo, Bóveda é deportado a Cádiz. Castelao é desterrado a Badaxoz. Acabo de chegar a Badaxoz. Xa fun á oficiña. Xa estou morto de morriña. Preferiría mil veces estar preso no cárcere de Pontevedra. Con todo, anima a Xenreira e os desexos de cobrar con réditos esta canallada que me fixeron. O día 6 de setembro de 1935, restablecido no seu emprego polo goberno de Portela Valladares, despois de 10 meses de desterro, regresa a Pontevedra. No ano 1935, un pequeno sector galeguista de direitas, capitaneado por Risco, contestará a orientación táctica do Partido Galeguista que llevan imprimindo Castelao, Bóveda e Suárez Picallo. Desde a óptica centralista, Portela Valladares e Casares Quiroga son o paradigma de políticos que aspiran a gobernar en España. Aliado o Partido Galeguista con outras formacións da esquerda estatal, nas candidaturas da Fronte Popular son eleitos en 1936 Castelao, Antón Vilar Ponte e Suárez Picallo. O Partido Galeguista aproveitará esta coxuntura para intensificar a campaña prol do Estatuto de Autonomía. Para nós, os galegos, a patria é esa cousa tan sinxela. A terra, a que nos dá o pan e o viño, a que fai criar follas nos albres e froles nos campos para regalo dos ollos. É a terra maceirada que todo cría, que nos deu a vida, que nos ten de recoller no seu seo como semente de novas criaturas. Convénlle a Galiza a súa autonomía. Convénlle a República a autonomía de Galiza. O día 28 de xuño de 1936, nun clima de certa indiferencia da dereita españolista e de pasividade da esquerda, pero cun forte entusiasmo nacionalista, ten lugar o plebiscito que aproba o Estatuto. Mas todas as aspiracións de cambio vense de súpeto violentamente truncadas pola sublevación militar promovida contra a legalidade republicana. Está na Guerra Civil. Precisamente, a presentación en Madrid das actas do escrutinio o día 15 de xullo permite a Castelao, por demorar o seu regreso a Galiza, librarse do fusilamento a mans dos golpistas, como lles aconteceu a Ánxel Casal, alcalde de Santiago, e ao seu compañeiro Alexandre Bóveda, entre outros. Castelao, desde entón, alía a súa fidelidade ao goberno lexítimo cun incansável, experimentado e rexio nacionalismo, que se ratificará continuamente ao descubrir que a función de Galiza dentro do Estado español non variaría mentre o noso país non se poidese autodeterminar libremente. A nación ten dereito a federarse con outras e a separarse da federación cando lle conviñer. Unha nacionalidade, pois, ten dereito incluso a constituirse en Estado independente. O
panorama da represión fascista queda perfectamente ilustrado por Castelao nos álbumes Galicia Mártir, Atila en Galicia e Milicianos. Galiza vaise converter no exemplo do pobo martirizado e azoutado por unha guerra criminal e vingativa de consecuencias sociais terríveis para o futuro. A barbarie fascista, traducida en asasinatos, torturas, xuízos sumarísimos, cruéis vinganzas, cárcere, desterros, exilio, perda de postos de traballo, abátese sobre os sectores republicanos en Galiza e dunha maneira máis específica contra os nacionalistas. No mesmo bando republicano, os prexuízos antigalegos e as manobras do Partido Socialista Obreiro Español para non aprobar o Estatuto de Autonomía de Galiza serán denunciados por Castelao ata que sexa refrendado polas Cortes de Montserrat no ano 1938. Nese ano 1938, Castelao comeza, sen sabelo, a súa peregrinaxe polo mundo do exilio político e da emigración. Nestas viaxes, ponse en contacto cos dous paradigmas de modelos sociais existentes, o da URSS e o dos Estados Unidos. En Cuba, Castelao tamén participa activamente na campaña a favor do goberno republicano. Aquí porase en contacto intenso non só co mundo da emigración galega, senón tamén coa cultura da poboación negra. Como agradecemento, é nomeado presidente honorario da Federación Mundial de Sociedades de Negros. No ano 1940, Castelao consegue entrar na Argentina. Recebe unha calurosa acollida no Centro Galego de Bos Aires. Aquí organízase a oposición nacionalista ao franquismo no exilio. Esta actividade vaina realizar tamén Castelao na Casa de Galiza en Montevideo, capital, xunto con Bos Aires, do seu activismo político. No ano 1940, fúndase a Irmandade Galega en Bos Aires. No ano 1941, reaparece a nosa terra e Castelao última representación de Os vellos non deben de enamorarse. A publicación, en 1944, de Sempre en Galiza, significará un corpus doctrinario de tal importancia histórica e política que servirá de norte posteriormente ao nacionalismo popular. Castelao preside o Consello de Galiza que se organiza en 1944. Mantén relacións políticas con vascos e cataláns que culturalmente se plasman na revista Galeuzca. Castelao asistirá en México á derradeira sesión das Cortes da República e será nomeado ministro da República no exilio en 1946. Converténdose en grande defensor do goberno Giral perante as crisis provocadas para desfacer a oposición ao franquismo no exterior. Fun o primeiro en enfrontarse cos disidentes e en defender o goberno de Giral e con él a República. Falei con moita emoción, todos os ollos chantándose en min e sabendo que con aquelas verbas xogábase a representación de Galiza no goberno socialoide, pero facía honor ao republicanismo xurado ao sair de Buenos Aires. A fins do ano 1947, a Galiza silenciosa do interior, representada polo amigo e compañeiro Otero Pedraio, abrazará aínda emocionada Castelao. Mais da mesma Galiza, recibirá Castelao tamén dolorosas feridas procedentes de antigos galeguistas que abandonan o barco en momentos de naufraxio. As pedras xa chegaron a min antes de tempo. E eso é o que me doi máis. Non que me apedreen, senón que se armen de pedras cando aínda empezo a ver o fin da miña misión. Desde a distancia, Castelao lembrará a manifestación da arte popular na publicación As Cruces de Pedra de Galiza, no ano 1949, como símbolo do Vía Crucis do home que encarou sempre, sen desfalecemento, as dificultades e as miserias colectivas do seu pobo. As conferencias, o teatro, as ilustracións, os discursos, resumen o labor de Castelao convertido no teórico e no home de acción máis senlleiro e clarividente do nacionalismo. A liberdade é a única reserva con que contan os povos para crearen o seu futuro. E nós poderíamos hipotecar todo, menos o futuro. Estamos fartos de imperialismos e os demócratas non podemos aceptar
máis que unha igualdade de direitos para os cidadáns e para os povos. No Día de Galiza, en xullo do ano 1949, atacado xa pola grave enfermidade, Castelao pronuncia o seu derradeiro discurso, o Alba de Groia. Unha fervoada homenaxe aos personaxes históricos e ao conxunto dos galegos que anónimamente contribuíron a formar a nosa identidade nacional. Miñas donas e meus señores, si no abrente deste día poideramos voar soborda nosa terra e percorrela en todas direccións, asistiríamos á maravilla dunha mañá única. Dende as planuras de Lugo, inzadas de bisbeiros. Que vence coa súa sombra os montes de Portugal, por todas partes xurde unha alborada de gloria. Galiza conta para a súa eternidade con algo máis que unha historia fanada. Conta cunha tradición de valor imponderável, que iso é o que importa para gañar o futuro. A ela pertencen tamén as ánimas en nome que crearon o idioma en que eu vos estou falando. A nosa cultura, as nosas artes, os nosos usos e costumes, e, en fin, o feito diferencial de Galiza. Esa moitedume de luciñas representa o pobo que nunca nos traicionou, a enerxía colectiva que nunca perece, e, en fin, a esperanza celta que nunca se cansa. Esa infinda moitedume de luciñas e vagalumes representa o que nós fomos, o que nós somos e o que nós seremos sempre, sempre, sempre. Que a fogueira do espírito siga quentando as vosas vidas e que a fogueira do lume nunca deixe de quentar os vosos fogares. Un cancro de pulmón obriga a Castelao a ingresar na clínica do Centro Galego o 2 de xaneiro de 1950. Morre 5 días máis tarde. Mais Castelao escritor, Castelao artista, Castelao político, sempre comprometido co país nunha liña recta, como a franxa azul da nosa bandeira, co uso do lápis ou da pluma, continúa hoxe vivo interpretando a realidade de Galiza. Debuxei sempre en galego, escrevín sempre en galego. E se tirades o que hai de galego e de humano na miña obra, non quedaría nada dela.